Yusuf Amar, no nome do meu señor Abdelramán o Califa de Córdoba e o rei Mauregato, exixo a entrega de 6 doncelas que corresponden a esta vila e que, según o acordado, deberán ser 3 doncelas nobres e 3 plebeyas. Eu, Mauregato, rei de León, Galicia e Asturias, ordeno á vila de Betanzos a entrega de 3 doncelas nobres e 3 plebeyas a Yusuf Amar, enviado do califa Abdelramán, como imposto a pagar pola nosa casa e coroa. Asinado, rei Mauregato. Nobres e vasallos da vila de Betanzos, a nosa obriga como servos do rei Mauregato é a de entregar este tributo. Señor Yusuf Amar, en nome da vila de Betanzos, fágovos entrega das doncelas que nos corresponden, como pago, como acordo entre o noso señor, o rei Mauregato, e o voso califa. O campesiño diríxese a Yusuf e ofrécelle diñeiros e deixa libre a súa filla. Sabe libre a miña filla, de todo o que teño. Tomade este diñeiro que os ofrece, de todo o que teño, de todo nos bens. Podade llevar. Ahora, Manico. Ahora, Manico. Como sabe a ofrecerme cartos, cando eu só obedezo o meu señor o califa de Córdoba. Fora de aquí! Que sexa desambrada polo califa.
Señor Yusuf Omar, en nome da vila de Betanzos, exixo que liberedes as doncelas que tedes na torre de peito burdelo. Ben sabedes que eu só obedezo ao meu señor o califa de Córdoba. Marchadevos! Pois teredes que loitar. Pobo de Betanzos, ás armas! Pobo de Betanzos, ás armas! Os irmáns Figueroa, veciños de Betanzos, levántanse en armas acompañados por toda a vila. O pobo, ao non dispor de armas, colle ramas de figueira e loita contra os mouros, perseguíndoos ata Pontedeume. Nesta pelexa, Ulloa mata a Yusuf. Esta loita leva o nome da Batalla das Figueiras ou Rescate das 100 doncelas. Os irmáns Figueroa foron agasallados por outros reis de Castela e León e, como mostra da súa valentía, levan no seu escudo de armas 5 follas de figueira. Betanzos foi liberado! Das 100 doncelas celébrase como tal en 4 lugares de España: en Bagá de Barcelona, en Vilanova de Tarragona, en San Martín del Rei Aurelio en Asturias e en Betanzos, en A Coruña. Da que hai outros sitios de España que se celebra, pero con outro nome.